Y algo que tenemos que reclamar de un grupo como Nosso, que se manifiesta claramente con intención de superar el modelo constitucional actual e ir a cara un proceso de ruptura democrática y una nueva constitución que recolla nuevos y más derechos sociales. Y tenemos que reclamar que se respete el artículo 47 de la Constitución, que dice claramente que todos los ciudadanos de este país tienen derecho a una vivienda digna y adecuada. Parece cierto que las administraciones públicas tienen que promover ese derecho, pero desde luego en la Xunta de Galicia ese derecho es algo más así como papel mollado y no hay ninguna intención de que eso se convierta en una realidad. Y tanto así que este caso de las dos familias de las que falamos en Vigo demuestran la incapacidad de la Xunta de Galicia para ofrecer alternativas habitacionales correctas a las personas afectadas por desafiuzamientos. Cabe recordar que el proceso de desafiuzamientos está todavía en auge, solamente en el último trimestre del año pasado se incrementó el 0,5% el número de desahucios en el conjunto del país y, por tanto, un drama absolutamente inaceptable, ¿no? En un país donde tenemos pues una bolsa de viviendas vacías que llega a 300.000 viviendas, es inaceptable que solamente en el Concello de Vigo haya 1.500 familias esperando una solución habitacional a su situación de precariedad económica provocada precisamente por los bancos que acumulan estas viviendas. Debemos de recordar que en ese proceso de incremento de la desigualdad, 11 entidades, 11 personas físicas o jurídicas acumulan 20.600 viviendas en este país. Es una injusticia. Mientras está provocando que familias se queden sin casa, que nenos tengan que convivir coa drama de perder as súas casas todos los días, 11 entidades acumulen 20.600 títulos de propiedad inmobiliaria sin que aquí pase nada. Es un elemento claro de cómo este país vive en la injusticia social permanente y somos incapaces de hacer nada. Las cifras son dramáticas. Cando se deu a situación destas dúas familias en Vigo que foron expulsadas das súas casas, a Xunta di que non ten pisos vacíos en Vigo para realoxes urxentes. Eso dice a Xunta o 12 de febreiro do presente ano. Si na cidade máis importante do país, na cidade que acumula uns procesos de vivendas baleiras absolutamente desorbitados, a Xunta de Galicia é incapaz de manter un mínimo de alternativa habitacional para as familias que están en dificultades, en que país vivimos? Vivimos nun país onde a política se dirixe solamente ás grandes elites. E así, por exemplo, somos capaces de facer publicidade e propaganda da situación ou das realoxes que se fan dende a Xunta e en este ano apenas podemos facer un balance de 4 notas de prensa onde se resultan pois, 3 realoxes en Santiago de Culleredo, 2 en Lugo e un en Silleda. Esa é a realidade da acción social da Xunta de Galicia respecto da capacidade para ofrecer unha vivenda digna e de calidade aos veciños deste país, non? O cero absoluto, o cero absoluto. É tanto así que ten que facer publicidade de que chega un acordo coa banca para ter 240 vivendas disponibles. Nos gustaría saber cales son, onde están, por que non se utilizan, se esas 240 vivendas disponibles non sirven ni tan siquiera para atender a un porcentaxe que non chega nin o 15% dos 1.446 desaloxos realizados o ano pasado. Por lo tanto, estamos ante unha insuficiencia brutal, sobre todo cando precisamente a banca recibiu diñeiro público, 11.000 millóns de euros de diñeiro público, e agora chegamos a un acordo absolutamente insatisfactorio, que é unha burla á sociedade de 250 vivendas. Sabes a cando nos sale cada vivenda que nos cede tan gratuitamente a banca? A 46 millóns de euros. Por lo tanto, por 46 millóns de euros ben podían ceder calquera palacete ou non a vivenda. Estamos, por lo tanto, ante unha Xunta de Galicia que en términos de vivenda, en términos de acceso á vivenda digna deste país, é indecente. Indecente porque non atende a quen máis o necesita e, pola contra, sí que pretende atender a aqueles que máis e mellores condicións económicas teñen neste país, facilitándolle a vida dunha forma brutal, non? Incluso o cacareado solución do aluguer social é absolutamente insuficiente. Un aluguer social que, primeiro, implica que teñas recibos impagados e unha orden de despexo para poder acceder ao aluguer social, pero que despois apenas chega a 150 euros para que podas alugar e direme vostede que persoa lle aluga a unha familia, a un colectivo, a súa vivenda por 150 euros cando saben que non teñen ningún outro recurso e que, polo tanto, non poden ni siquiera acceder aos mínimos criterios económicos anteriores. É unha realidade de que ese bono aluguer non sirve e é incapaz de solucionar os problemas da xente. Polo tanto, estamos ante en materia de vivenda, a política da Xunta de Galicia é publicidade e propaganda incapaz de solucionar os problemas.
que en un primer momento a Xunta de Galicia cree que unha solución adecuada para unha familia que se queda sin vivenda é darles outra vivenda a 44 km de onde residían, o máis habitual, non? Que te cambien o teu espacio social, que te cambien o teu espacio de vivenda, o teu espacio, digamos, de relación, simplemente porque estamos ante unha administración que non entende que isto ten que ser unha prioridade das súas políticas. As prioridades das políticas do Partido Popular en Galicia e no conxunto do Estado está claro que son outras, non? Por exemplo, esa modificación do artículo 135 da Constitución que dice que calquera cousa está por encima de garantizar os dereitos e servicios dos cidadáns. Por tanto, pagar os intereses da débeda está por encima de solventar os problemas dos cidadáns. E a vivenda é un problema do cidadán. Como é posible que un alto cargo do Partido Popular, do goberno do Partido Popular en Galicia, que defenden a Constitución, vulneren constantemente a Constitución, que estean violando o seu espírito e incumplindo artículos como o artículo 47 sin poñer encima da mesa ningún mecanismo áxil e eficaz para que a xente teña acceso a unha vivenda digna? Por tanto, nos o que lle preguntamos é: lle parece acaído que nesta situación a primeira solución que dé a Xunta é que a vivenda para ocupar está a 44 km onde estaba a residencia destas persoas? Lle parece razonable que unha cidade como Vigo, a máis habitada do conxunto do país, e vostedes non teñan de ninguna vivenda disponible para un realoxo urxente? Lle parece razonable que apenas 46 realoxos no ano pasado sexa o balance do seu grande programa estrela de realoxo? Lle parece razonable, polo tanto, que 2.400 despexos que neste país apenas un 0,5% poda ser atendido pola Xunta de Galicia? Estas cifras son absolutamente dramáticas. Estou ben seguro que se isto tivese que ver con aqueles que teñen que ver coa súa financiación ilegal, coa situación de ilegalidade de o 100% dunha parte do Partido Popular en Valencia ou en Madrid ou demais, se fose por eso estarían vostedes buscando solucións, pero cando se trata de familias que non poden acceder ao pago da súa vivenda habitual porque son expulsadas do mercado laboral por políticas do Partido Popular que fan que ese mercado laboral sea absolutamente insufrible para moita xente, inaccesible para outros, e que foron despedidos tamén en moitos casos por mor das reformas do Partido Popular ao respecto aos estatutos dos traballadores que permiten un despido prácticamente libre e casi gratuito, pois esa é a realidade na que nos atopamos, e eu lle fago esas preguntas concretas: como van a solucionar este tipo de problemas e que van a facer nunha cidade como en Vigo, onde se siguen dando despexos, onde mañán mesmo hai unha concentración para evitar o despexo da RSP de Vigo, unha rede solidaria popular que está pensada para dar cabida e atención a aquelas familias que non son atendidas polos poderes públicos en canto a alimentación, en canto a vivenda e tamén en canto a roupa, e que vostedes deciden despexar nos vindeiros días e incluso levar a xuicio algunhas das persoas que forman parte desa rede solidaria popular. Por tanto, neste país non hai políticas sociais máis aquelas que fan o conxunto da sociedade organizada que cubre os ocos que non fai a administración pública. Por tanto, dende a máis absoluta indignación deste grupo respecto das políticas públicas de acceso a vivenda, me gustaría que respostase a esas preguntas, si é posible. Moitas gracias, señor Fajardo. Turno de resposta para o señor director xeral. Bueno, señoría, vamos a ver, aquí hai primeiro a cuestión concreta da familia a que se refire a pregunta, que non sei se disponde toda a información, se non disponde toda a información, tal. Vamos a ver, en primeiro lugar, existen diferentes formas de actuación cando unha familia perde a súa